tradición, bueno, na Biblia tamén hai mito, cuidado, pero está o mito fixado, documentado. Moisés no Sinaí recibindo as táboas, que é o documento que é a palabra de Deus fixada na pedra. Bueno, e depois do libro, da revolución da religión do libro, veñen as revolucións do libro. O marxismo e a revolución do capital, do libro, do manifesto comunista de Engels, é dicir, o libro está aí, a enciclopedia francesa e a revolución democrática de Occidente, da enciclopedia de D'Alembert, de Diderot, é dicir, son os grandes símbolos que van transformando a sociedade, e aí a imprenta é un factor fundamental. Pero antes da imprenta existiran, aí temos os tipos, os moldeiros, o tórculo medieval, onde presionaba para que se pudiesen imprimir. Antes do libro existiron pois outras fórmulas. Aí temos, por exemplo, o libro de horas. Aí estamos no século XI, XII, antes da chegada da imprenta a Galicia. Aí xa estaba o libro. O que pasa que era o libro manuscrito, o libro miniado. Aí, por exemplo, temos o libro de Fernando, o libro de horas do rei Fernando, onde está, aparece aí nesa diapositiva, aparece o rei Fernando I e a raíña Sancha. Estamos falando do século XI, o ano 1055, onde, ademais, o autor do libro, o escriba, está entregando o libro ao rei e á raíña. Pensade, o libro ten unha significación simbólica de tal significación. Hai unha tradición que vos vou contar cando cheguemos aí. Este, por exemplo, é o tumbo A da Catedral de Santiago, que é onde se recollen, por exemplo, toda a memoria histórica dos reis, son eses grandes documentos dos reis de Galicia e dos reis de Asturias e de León, onde Compostela é a capital da monarquía. Pensade que os reis nese momento non se enterran en León, veñense enterrar a Compostela, a Santiago de Compostela. E este é o Códice Calistino, con toda a mitoloxía que ten detrás, incluso con toda a historia pintoresca que ten detrás, pero é un dos grandes símbolos da Idade Media. Este libro mandouno escribir, son 5 libros, mandouno escribir o arcebispo Xelmírez, é un gran libro de estrategia política, tamén os tumbos, é un gran libro de estrategia política no sentido de que os monarcas, a nobreza eclesiástica neste caso, era consciente de que había que escribir a historia, igual que Xelmírez manda escribir tamén a historia da Catedral de Santiago. Para que? Para explicar a súa propia historia, a súa propia posición diante do poder político, diante do poder terrenal e diante da significación que ese poder representaba. O Códice Calistino, que é, bueno, o libro de Oseudo Turpín, o libro dos Milagres de Santiago, que é unha das xoias literarias da literatura, que hai unha versión en latín e unha versión en galego, ou a Guía de Peregrinos, que é unha desas fantasías, e a primeira guía de turismo, por simplificar un pouco con certo humor, a primeira guía de viaxeiros que veñen dende Europa polos camiños francés que chegan a Compostela e que ali veñen explicando as paradas distintas e os perigos que o peregrino podía ir superando ata chegar a Compostela. E aí tedes a historia de Turpín, por exemplo, o bispo francés, que tamén un dos pares de Carlomagno, toda esa tradición de que Carlomagno foi, aquí á esquerda, por exemplo, ese grabado representa a entrada de Carlomagno liberando Compostela, porque a tradición, claro, é dicir, o Xelmírez e a súa corte o que tiña era que facer valer o poderío, o señorío de Compostela frente ao señorío da Igrexa da Península Ibérica, e sobre todo facer valer iso diante do Papa de Roma. Pensade que Compostela, Roma e Xerusalén son as 3 referencias da época. Xerusalén son as cruzadas de Oriente, pero Compostela son as cruzadas de Occidente. E isto que na escola nos explicaban como a Reconquista, realmente son as cruzadas de Occidente, que teñen un símbolo relixioso no sepulcro do apóstolo Santiago.
a invención do apóstolo Santiago. Nos na revista Grial dedicamos un número titulado A Inventio, a invención de apóstolo Santiago. E algunha xerarquía eclesiástica en Santiago, que por certo participaba no número, enfadousenos un pouco. Dice, claro, eso da invención, e eu explicaba, no, a inventio en significación latina. Inventio en latín é descuberta, descubrir unha cousa, presentar unha cousa de determinada maneira. A inventio do apóstol, con toda a tradición, o mito, a barca de pedra que venden de Jerusalén, decir, a raíña Lupa, decir, todo ese mundo, que é un mundo máxico, mítico, nunha época onde gobernaba o mito sobre a razón. O fenómeno da razón é un fenómeno que se recupera, é un posicionamento que se recupera a partir do humanismo e a partir do Renacemento, pero toda a Idade Media está fundamentada en grande medida no mito, na significación do mito, e a religión, por tanto, é unha dimensión dese mito. Pois construye o poder, e unha das cousas é decir, ben, e quen liberou Compostela, quen liberou Galicia e quen liberou o sepulcro de Santiago dos mouros, do Islam, é nada menos que o gran emperador, Carlomagno. Carlomagno nunca estivo aquí. Pero é igual, porque as cousas, como se nos explican os periódicos moi ben, e as televisións, son como se contan, e sobre todo son como se creen. E son como interesa que se crean. E neses momentos o que interesa era construir o símbolo de Compostela sobre a significación dese mito que era o emperador de Occidente, Carlomagno, cos seus pares de Francia que veñen a Galicia a liberar Galicia. De aí veñen moitas tradicións, por exemplo, os Padín. O apelido Padín, que é en latín palatino, a tradición galega di que os Padín son todos fillos de Roldán, que andou polas rías por aí sementando fillos aquí e alá, e todos os Padín son fillos daquel Roldán que viña con Carlomagno a pelexar nas praias de Galicia contra o Islam. Ben, pois eses contos que están aí, como os cínices da Lagoa de Antela, que decían que eran o exército do rei Artur agardando a volta do rei Artur para liberar e volver outra vez a idade de ouro do reino dos celtas, todos eses mitos que moitas veces son mitos cultos, pseudocultos, pasados logo pola peneira popular e que se integran nas tradicións dun pobo, bueno, pois están aí e van construindo a visión do mundo, a representación que un pobo ten do mundo a través tamén das lendas, das creencias, etc. Aí te despois o exército de Carlomagno, teóricamente, entrando en Compostela para liberar Compostela nada menos que no Códice Calistino. E esa é unha capitular, a letra capitular é a letra que preside, que inicia un capítulo, normalmente eran letras moi ilustradas, onde se ve o suposto Papa Calisto, porque se atribuye ao Papa Calisto a redacción do Códice Calistino, tampouco houve tal cousa, inda que sí é certo que o Papa Calisto era un dos homes da estrategia de Cluny. A orden de Cluny en Francia é a que inventa realmente o Camiño de Santiago. A orden de Cluny era a estrategia político-religiosa para construir unha fronteira en Occidente na que puidesen parar o Islam que sube pola Península Ibérica e que, así como en Bizancio intentan paralo cas cruzadas, por aquí non había maneira de paralo. A famosa batalla das Navas de Tolosa, é realmente onde se decide ese equilibrio. Pero quen libera Lisboa? Os cruzados que van co rei Alfonso Enríquez, que son os que entran en Lisboa, porque chama polos cruzados, e aí veñen os príncipes de Francia, os príncipes da Bretaña, os príncipes de Aquitania, os príncipes de Bélxica, veñen a axudar e a participar naquel mito que é o mundo das cruzadas tamén de Occidente, que está moi relacionado co Santo Grial, cos cabaleiros do rei Artur, co mito dos cabaleiros perfectos e puros que podían liberar o mundo e transformalo, etc. Todo iso está aí, e aí tedes o Papa Calisto supostamente redactando o Códice Calistino nunha das capitulares do libro. Esas son as cantigas. Estamos falando de latín, aínda que o Códice Calistino ten unha versión tamén en galego. Estamos falando agora das cantigas, ese cancioneiro de axuda,
fixadevos o que significa tamén a ilustración, o cuidado estético da elaboración do libro, porque o libro é o gran símbolo. As cantigas, cantigas de amor, cantigas de amigo, cantigas de escarnio e maldicer, cantigas religiosas, aí tedes o manuscrito de Martín Codas, que podedes ver estes días aínda no Museo do Mar en Vigo, porque está na librería, na Biblioteca Morgan de Nova York, e que hubo oportunidade entre a Xunta de Galicia e a Universidade de Vigo de traelo para que o podamos ver, xunto co cancioneiro das 7 cantigas do rei Don Denis, que apareceu a finais dos anos 90, da década dos 90. Este manuscrito de Martín Codas aparece no século, aparece en 1914, forrando un libro de Cicerón. Un libro nunha encuadernación do século XVIII de Cicerón, de Oficis de Cicerón, aparece o libreiro Vindel en Madrid, cando desencuaderna o libro para, volvelo a armar, dase de conta de que aquelo é outra cousa. De onde ven isto? Que esta encuadernación que é? E descubre que é un pergamino medieval, e cando empeza a estudialo, descubre que é un pergamino que fala dun poeta, ca música, ademais, a fixación musical que aparecía nos cancioneiros de axuda, nos cancioneiros da Vaticana, nos cancioneiros, nos chamados apócrifos italianos, onde se recollían os poetas galegos da Idade Media, do século XIII, do século XIV, e onde aparece, entre outros, Martín Codas, con esas cantigas que aparecen logo no pergamino Vindel. Ou as cantigas de Santa María, que é unha das grandes xollas da época. Alfonso X, tedes as cantigas de Santa María que, sempre se fala das cantigas de Santa María como as cantigas do rei Afonso, e realmente era un obradoiro, era un taller de músicos, de poetas, de escritores, que as ordes do rei, como se pode ver nesa representación medieval, alrededor do rei, están todos traballando na composición do traballo, do labor máis fermoso e de máis prestixio que se podía crear alrededor da Virxe, neste caso, tendo en conta que a Virxe simboliza o grande símbolo, perdón pola redundancia, da cultura desa época. Ese símbolo non merece maior agasallo que un libro. E aí está esos catro orixinais que conservamos das cantigas de Santa María, do rei Afonso. Hai un en Escorial, en Florencia, e na Biblioteca de Madrid, parece. Non me digades que iso non é moderno. É un cómic. As cantigas de Santa María, que hai unhas edicións facsimilares moi interesantes, moi bonitas, podedelas ver nas bibliotecas, aí tedes unha representación dos milagres de Santa María, onde un peregrino naufraga e é salvado pola Virxe, porque no momento de estar a piques de afogar reza, e entonces se canta e a Virxe o salva, e el vai ofrecerse a Virxe e agradecerlle a Virxe a salvación. Eso é unha cantiga perfectamente estructurada en galego da época, pero logo ilustrada. Cada unha das cantigas, son 410 cantigas aproximadamente, moitas delas narrativas, onde se narran os milagres, e os milagres están logo ilustrados con esa representación de unha modernidade fantástica. Por unha anécdota, a primeira vez que se cita unha empanada, a empanada é o símbolo da cultura galega, como sabedes. Vou facer un chiste, xa sei que isto se grava, señor Vicente, pero ten o seu estilo. A empanada a veces é o noso símbolo gastronómico e a veces tamén é o noso símbolo mental. Non hai nada como unha empanada. Ben, pois a empanada, a primeira vez que aparece citada unha empanada é nas cantigas de Santa María. Unha empanada de polo, onde un peregrino come, quedalle un oso atravesado, está a piques de morrer, rezalle a Santa María e Santa María fai o milagre de que bote o oso e entonces non consigue non afogar, non morrer. Igual que a primeira representación da empanada está, como sabedes, no Pazo de Xelmírez,
onde aparecen eses nun capitel do Pazo de Selmírez, onde aparecen dous peregrinos, dous comensais, comen unha empanada que, podería ser unha empanada de lamprea, unha empanada desas de molete, non? Ou no Pórtico da Gloria, onde para representar o pecado da gula, á dereita, poñedevos o Pórtico da Gloria, e no Pórtico da dereita, onde están os pecados, o pecado da gula é non sei se un paisano ou unha paisana, non me lembro agora, papando unha empanada enorme e comendo aquela empanada de la soia e tal. Pois, as cantigas de Santa María tamén son a crónica, igual que o Códice Calistino en moitos aspectos, igual que os tumbos, o tumbo A e o tumbo B, son tamén a grande fonte de información para coñecer como era a época e como chegou a nós. Pero, aínda daquela, o que había eran libros manuscritos. Os primeiros libros, como dixen antes, os primeiros incunables aparecen en Monterrei, aparecen en Mondoñedo, aparecen en Ourense, aparecen en Santiago de Compostela, e despois, ao longo do século XVI, do século XVII, empezan xa as primeiras ilustracións. E puxen os sinodales eran encontros, os sínodos eran xuntanzas de bispos para dispoñer a doutrina e fixar aspectos relacionados co culto, ca doutrina, etcétera. Esa sinodal do Bispado de Ourense, e hai moitas, hai varias en Galicia, por exemplo, o impresor Tanco ten algunha impresa, o impresor Tanco é un dos símbolos impresores desta época, e hai unha librería Tanco en Ourense que leva o nome precisamente dese impresor histórico. Pois trouxémolo porque ainda que está impreso en Madrid, son as sinodales do Bispo de Ourense, está impreso por unha muller, pola viúda de Alfonso Martín de Balboa, no ano 1622. É unha muller que se supón que era a propietaria, a viúda propietaria da imprenta, e que se fai cargo dela e que a continúa. Por exemplo, é a descripción do Reino de Galicia, do licenciado Molina, que é un dos grandes documentos para coñecer en verso, para coñecer un pouco a viaxe e o recoñecemento de Galicia, da época, e aquí tedes tamén outro texto que, eso non está impreso, ese é un manuscrito, 1620. Ese é un libro fantástico que logo imprimiu don Xosé María Álvarez Blázquez en Monterrei, na editorial Monterrei, da que citaremos máis adiante, que é do Conde de Lemos, Historia del búho gallego con las demás aves de España, compuesto por el excelentísimo señor Marqués de Sarria, Conde de Lemos, no ano 1620, Fernández de Castro. Volvemos a Monterrei. Hai tres figuras da nobreza galega desta época, onde a lingua galega está xa fora dos circuitos do poder dominante. Por tanto, o galego deixa de ser xa a lingua das cantigas, o galego deixa de ser a lingua do Códice Calistino, tamén o latín era, pero tamén o galego deixa de ser a lingua da crónica troiana do señor de Andrade de Betanzos, e xa empeza a ser a lingua dos paisanos, a lingua das aldeas, a lingua das clases populares, a lingua das cancións, a lingua da memoria, das tradicións, dos contos, pero xa non é a lingua da revolución do libro, que nace co mundo do novo Estado dos Reis Católicos e co humanismo e o Renacemento. Por tanto, a partir deste momento, o galego, a lingua galega, perdeu o poder. Por tanto, perdeu o libro. Porque o libro é o símbolo do poder do coñecemento e do poder tamén da autoridade. Cando volvo ao mito da Biblia, cando Moisés sube ao Sinaí, fixadevos, cando Moisés sube ao Sinaí, ven con un pobo nómada, analfabeto e extraviado no deserto. Sube ao Sinaí e Deus dalle os mandamentos. E fixa os mandamentos na escritura, nun documento, no que hoxe entenderemos por un libro. Que está facendo Deus? Está lle dando as leis para organizar a tribu. Está fixando a identidade da tribu. É o pobo escollido, é o pobo de Israel, non é calquera pobo, é o pobo do libro. E está marcándolle a xerarquía. Quen manda aquí? Deus, Moisés,
profetas, os sacerdotes e o povo. E con esos tres elementos que son claves, que a memoria do que somos, as leis cas que nos gobernamos, ben de tipo administrativo, ben de tipo político, etc., e a xerarquía do poder que vai dirixirnos, e, por tanto, os valores dominantes na sociedade nova que se construye, é como presentar ao povo de Israel na historia. Hasta ese momento é un povo de escravos que fala dos mitos de Abraham e de Isaac, etc., e é un povo perdido no deserto. E a partir dese momento dice, e algún día chegarás a esa terra prometida. Bueno, está aí o texto, está aí o documento por primeira vez. Na Idade Media hai unha historia, un conto. Bueno, hasta as 9 temos tempo, non? Ben. Temos media hora, eu creo que chego. É que a miña muller ponse nerviosa porque dime sempre divagas, baste a falar de outras cousas e tal. E Luís, que foi alumno meu, sabe que é así. Eu empezo, pero casi sempre volvo ao final ao rego primeiro, casi sempre. Cando hai unha lenda, non é unha lenda, é unha tradición, máis que unha lenda, unha tradición que se repite moito, que conta o seguinte: cando o reino de Portugal empeza a ser un reino importante, preséntase ao mundo nunha gran embaixada no Vaticano, ano 1514, primeiros anos do século XVI. O rei Dom Manuel I organiza unha gran embaixada para presentar no mundo, na capital do mundo, que era Roma, diante de todos os embaixadores de todos os reinos de Occidente da cristiandade, para presentar os poderes e os méritos do novo imperio de Occidente, que é Portugal. O Portugal dos navegantes, o Portugal de Escola de Sagres, o Portugal que cruza o cabo das tormentas e da nova esperanza, o Portugal de Alburquerque, e que descubre que va viaxando cara a India e trae as sedas e trae o ouro e organiza unha grandísima embaixada presidida por Tristán da Cunha, un dos grandes navegantes da época, e na que vai de secretario García de Resende, o poeta galego-portugués, bueno, portugués realmente xa é, pero galego-portugués da última escola. E conta a tradición que nesa gran embaixada, onde ían un rinoceronte branco, onde ían negros cheo de plumas, onde ían, bueno, xa vos podedes imaginar o espectáculo que significaba aquel paseo polo Tíber de toda aquela inmensidade que levaba o rei de Portugal e os seus embaixadores, os seus cabaleiros. Ia cerrando a embaixada, ademais dun gran elefante que os romanos, conta a tradición, que consideraban que lle iban a rezar, porque consideraban que era unha especie de divinidade, pois ia o poeta García de Resende cunha caixa, cun cofre. E dentro do cofre iba un manuscrito cos poemas medievais. Eses poemas, di a tradición, son os que dan pé logo os apógrifos italianos da Biblioteca Nacional de Lisboa e o Colochi Brancutio, que van ser os cancioneiros que se conservan en Italia, tamén o cancioneiro de Axuda, pero que se conservan en Italia e que copian os humanistas italianos na grafía manuscrita, no manuscrito italiano, para poderlos conservar e transmitir, e que os chegaron a nós, isto estudiou moi ben Giuseppe Tabani, chegaron a nós gracias precisamente a esa conservación que fixo que se perdese o original que chega a Italia, pero que copiaron os xaponeses. Se botades conta das datas, non cadra, porque as primeiras copias dos apócrifos italianos son de finais do XV, dos primeiros anos do XVI. A embaixada do rei de Portugal é de 1514, vai moi xustiño, pero é bonito. Por qué? Porque que lle está levando o rei de Portugal ao Papa? As palabras da tribu. Está lle levando a memoria da lingua, está levando a música e os cantares, está lle levando o máis íntimo e fermoso que pode ter unha cultura e un país, que é as súas palabras metidas nun cofre para que o Papa de Roma as conserve. Bueno, pois ese símbolo pérdese, como dixen antes, cando chega a revolución tecnolóxica da imprenta. E a partir deste momento, Galicia
utiliza o castelán, utiliza o latín como lingua de cultura nas universidades, na igrexa, nos seminarios, etc., e utiliza o castelán. Pero Galicia sigue existindo e a nobreza galega sigue mandando. Por que a imprenta entra en Monterrey? Porque aquí están os Zúñiga. Os Zúñiga son os grandes de España neses momentos. Hai 3 grandes de España: o conde de Gondomar, Fernández de Castro en Lemos, o conde de Lemos, que é o gran mecenas do século de ouro español, de Argensola, de Lope de Vega non, porque Lope de Vega vivía do teatro, pero Cervantes quería servir. Quen publica, quen financia, quen é o mecenas do segundo volumen del Quijote? O conde de Lemos. Ese é o símbolo. Monforte, Monterrey, e Gondomar en Bayona. Aí tedes os símbolos. Monforte, Fernández de Castro e Italia, Argensola, por exemplo, Góngora, todos queren traballar para o conde de Lemos, que é o vicerrei de Nápoles, e o señor de Gondomar e Gran Bretaña, Inglaterra, íntimo do rei Xacobo, e os Zúñigas, Austria. Son os Austrias, son os que están marcando as directrices da política do novo reino de España, xa Castela e Aragón fusionadas nos Austrias, Felipe III, basicamente, e iso que lle dá poder económico e poder político con capacidade de decisión para que en Monterrey entre o que entre. Pensade que en Monterrey neses momentos están os xesuítas, están os franciscanos, hai un hospital para os peregrinos. Puido nacer aí a primeira universidade de Galicia, en certa maneira, porque os Alonso de Fonseca están en Compostela, pero os Alonso de Fonseca están emparentados cos Monterrey, cos Zúñigas. É dicir, hai unha presencia. Despois é certo que esmorece, vai xe quedando, e despois pouco a pouco iso vai quedando en nada, e sobre todo nas últimas século de 100 anos ou 150 anos para cá, pois Monterrey vai perdendo forza e queda aquilo de Monterrey está nun alto, o Berín está nun baixo, e a Nosa Señora da Estrela queda nun campiño raso. Os chavales, se lles preguntades aquí quen é esa Señora da Estrela, non saben nada. A Señora da Estrela era a igrexa, a primeira parroquia de Berín, que estaba aí ao lado da igrexa de Santa María Maior, na Praza Maior, que era a Praza da Estrela, antiguamente. E depois iso, a Ced Paso, exacto. Pois agora desapareceu, agora non hai nada ali, pero queda no cantar, porque a memoria da lingua é como na toponimia. Os nomes dos lugares e os cantares falan de cousas antigas que existiron. Igual que a Guerra de Troia que cantaba o poeta, parece un invento e non hai tal invento. A Guerra de Troia existiu, igual que existiu a Guerra do Golfo. Digamos, o Bush era Agamenón. E non vou por aí porque senón dou outra conferencia. Deixémolo para outro día. Bueno, pois este é o señor conde de Lemos, que é quen manda escribir, quen escribe unha historia preciosa, que é a historia do búho gallego e das demás artes de aves de España. É dicir, a historia ven ser que o conde de Lemos reúne, Galicia está reivindicando a representación en Cortes. Galicia fora castigada para non ter representación en Cortes de España, é dicir, a representaba Zamora, e o conde de Lemos é dos que está loitando para que se recoñeza a representación política de Galicia, do Reino de Galicia. E entón hai unha especie de Galicia entra no século de ouro, neste século de decadencia. Galicia e os galegos son un pouco a risa do século de ouro, o teatro do século de ouro. Os galegos e as galegas eran parvos ou tipos falsos ou vendedores de mala morte ou chulos non, máis ben elas prostitutas baratas, porque as caras eran sevillanas. Era a caricatura que se facía dos galegos da época. Entón o conde de Lemos o que fai é esta obra que é As aves todas de España,
os gansos, por exemplo, o pavo real andaluz, bueno, fai unha caricatura dos andaluces representados no pavo real, no pavón andaluz, e o listo é o búho, o moucho, que é o galego que está